Boas tardes, somos os alumnos do IES Sangriña que formamos parte do proxecto A Arte da Argumentación. Despois dunhas sesións de formación, vimos a radio para falar dun tema que nos toca de preto, o sistema educativo actual e os recortes que se están a facer nel. Ben, que nos fala agora é Manuel Rosende. Son o profesor un pouco encargado deste obradoiro, arte da argumentación. E nada, pois temos aquí varios dos integrantes deste proxecto que nos van a ir comentando unha serie de cuestións que fomos traballando nalgúna das sesións anteriores. En relación a este tema, unha das preguntas que nos saíran era se acudíamos ao instituto para aprobar ou para aprender. E aquí pois había bastantes opinións, ás veces encontradas. Non, entón, por exemplo, vamos a dar paso a Andrea, por exemplo. Damoslle paso aí a Andrea e que nos explique un pouquiño a súa opinión. Eu, neste caso, penso que máis ben o instituto vimos a aprender, pero a vez que aprendemos teremos que aprobar tamén, porque é o noso futuro e se non aprobamos, futuro non temos. Bueno, aquí son Sabela outra vez. Eu tamén penso que é importante aprobar, pero máis aprender, porque só aprobar non sirve de nada. Bueno, sí. Eu chamoume Iria e opino que sí, que hai que aprobar porque diso depende o noso futuro, pero que se non aprendemos que non sirve de nada aprobar. Eu son Borja e penso que eu vou aprobar porque a mí pouco me importa, pero bueno, o que me manden. Ben, esta pregunta que era así un pouquiño para romper o xeo é que era un pouquiño no debate previo que fixemos na semana pasada. Era un tema aí bastante candente, posto que había un pouquiño a disputa, non? De se o importante era aprender ou aprobar. Despois, unha vez que entramos nestes temas, outra posible pregunta ou outro tema que interesa no instituto é se realmente no instituto a misión dos profesores, a misión das clases é educar ou simplemente ensinar aquelas materias das que nos dan clase cada profesor. Entón aquí tamén comezaba a haber opinións un pouquiño distintas, cada quen argumentaba ca súa experiencia e cos seus coñecementos. Entón vamos a dar paso, por exemplo, a quen quere falar primeiro. Por exemplo, Sabela. Na educación, por decirlo de alguna maneira, dos modales debe estar impartida polos pais na casa. Os profesores teñen que dedicarse a ensinarnos o que para eles saben no que eles están especializados, matemáticas, lingua, o que sexa. Eu penso que realmente os que deberían educar serían os pais, mas realmente están facéndollo en temas de comportamento, están facéndollo máis ben os profesores, porque moitas veces os rapaces nas casas teñen unha mala educación e os profesores, a parte de ensinar, pois tamén educan os alumnos. Na miña opinión, os profesores deberían educar pensando no noso futuro como traballadores e os pais máis como persoas, como as persoas que somos. Eu penso que educar os pais e os profesores, bueno, un pouco tamén, actuar un pouco. Ben, pois continuamos con máis cousas. Realmente agora hai que ter en conta que están así un pouquiño un pouquiño nerviosos co tema de ter un micro diante, non? Pero realmente o entrar nestes diálogos e nestas reflexións, pois por exemplo, van saindo cosas moi interesantes, non? Como o feito eso de que acórdome que o outro día na sesión comentaban que no caso daqueles rapaces que na casa pois tiñan un pouquiño pois poucas normas ou as cousas pouco definidas, cando chegaban ao instituto daba igual, non? Porque os profesores ás veces había compañeiros que non daban feito ben, non?
Outro tema que foi saindo nas nosas conversas destes días é o tema dos recursos que temos nos centros de ensino, porque ás veces si están dotados con medios audiovisuais, con equipos informáticos, proxectores incluso nas aulas, pantallas táctiles, os que se chaman as pizarras digitais. Entón comezaban aquí os rapaces a opinar sobre se se están utilizando estes medios axeitadamente para o proveito da súa educación e da súa formación nas aulas. Entón pasamos ya a palabra aos alumnos. Andrea. Ben, eu penso que, por exemplo, no caso da Sangriña teñen moita tecnoloxía e está ben usala en algúns casos, pero os libros non se lles pode deixar de lado tamén, porque os libros en papel tamén son importantes. Na miña opinión, usar libros, ter que cargalos todos os días, podendo ter un ordenador ou o que sexa, é mellor, non é unha boa idea, porque aparte de cargarnos as nosas espaldas, podemos aprender moito máis cos medios audiovisuais ou imaxes que podamos coller de internet, esas cousas, porque postos a pensar, enténdense moito mellor cando podemos ver unha imaxe real ou ben feita que calquer dibuixo nunha pizarra de tiza. Eu penso que as novas tecnoloxías están ben para os estudos, pero tamén os libros e os papéis que tamén. Eu estou de acordo cos demais en que algunhas cousas, algunhas novas tecnoloxías están moi ben, pero que tampouco podemos deixar de lado os libros e as libretas e esas cousas. Xa, porque se a corrente falla quedamos en nada. Ben, se sobre o mesmo tema queredes ir opinando sen problema, e despedindo o turno e imos falando, vale? Nestas cuestións previas que tiñamos reflexionado nas clases, chegáramos tamén a outra que un pouco se repite, que é se no instituto se procura ou se debe procurar unha educación integral da persoa, é dicir, unha formación enteira a nivel persoal, ou simplemente o instituto está para que aprendamos os coñecementos específicos que imos aprendendo en cada materia, non? Pois, por exemplo, o que comentaba Sabela das clases de matemáticas ou de linguas. Entón, un pouquiño reflexionade sobre este tema. Ten o instituto que procurar a vosa formación integral, ou está o facendo, ou debería de facelo? Que opinades? Eu penso que sí, que nunha parte debería educarnos como persoas que somos, pero eso tamén é parte dos pais. Entón, o que deberían facer os profesores é ensinarnos algúns coñecementos concretos e aparte tamén manter a liña, non podemos con un pouco de disciplina. Na miña opinión, a educación debería ser cousa dos pais, pero un pouco tamén a formarnos como persoas, os profesores, algúns, a verdade, están o facendo, pero outros non. Pola miña parte, eu penso que a parte da educación que recibimos na casa, dos coñecementos da escola, na escola temos que aprender cousas como o traballo en equipo ou outros valores que na casa non se nos poden dar por falta de persoas ou o que sexa. Eu penso que a educación na casa é bastante máis importante, pero na escola tamén. Ben, vou vos meter un pouquiño nun apreto. Entón, por exemplo, no caso deses rapaces que seguramente vistes na prensa, non? Que hai rapaces que seus pais deciden educalos na casa, é dicir, que os pais sexan os profesores que lle den as clases específicas das materias que teñen que ter segundo os currículums e non chegan a asistir ao colexio. Sabedes que por temas legais actualmente non é legal iso, entón o absentismo escolar, que é iso, non ir a clase, pois está penado, sobre todo entre os 6 e os 16 anos, que a escolaridade é obrigatoria no Estado español. Entón, parecevos que eses rapaces que son educados na casa e que ademais reciben as clases nas súas propias casas, digamos que levan menos equipaxe que os que ides ao instituto? Sí, eu creo que sí, porque
No instituto temos que, por exemplo, facer traballos en grupo, con iso aprendemos para nun futuro traballar en equipo. Se só traballas na casa ti só coa túa nai ou co teu pai ou con un tutor, non aprendes ese tipo de cousas. Eu estaba pensando precisamente o mesmo que Isabela, que un rapaz que dá as materias na súa casa pois non ten a mesma educación que un rapaz que vai ao colexio, porque non se sociabiliza igual e non ten as mesmas oportunidades. Despois do que dixo Andrea, se ese rapaz despois ten a oportunidade de asistir a un centro con máis alumnos, pode ser que sexa máis difícil para él meterse, entrar, sociabilizar e esas cousas. Eu penso que na casa, ainda que sería máis cómodo, ir ao instituto é bastante máis importante pola sociabilización, e que ao empezar a traballar podase, xa estés acostumbrado a sociabilizarte. Ademais, no instituto están todos os amigos. E, por exemplo, no caso tamén que é un tema polémico e que ten saído nos medios de comunicación, aqueles centros que separan o alumnado por sexos, é dicir, que fan aulas só de rapaces ou só de rapazas, existen, sí, Isabela, existen. Para Isabela pareceríalle, polo que pon na súa cara, pois algo moi extraño, non? Pero sí é certo que eses centros de alguna maneira pois están separando a rapaces, non? Por sexo. Credes que funcionan igual que un centro mixto ou non? Pois na miña opinión iso tampouco me gusta moito, porque penso que rapaces e rapazas deberían tamén convivir xuntos en institutos e colexios, porque se están toda a súa vida a etapa da súa educación separados, cando sexan adultos tampouco van a saber ter uns límites cada un. Eu penso mesmo que Andrea, todos os institutos deberían ser mixtos, porque nun futuro se eres unha rapaza e non eres capaz de falar con calquer home, pois pode quitarte moitas posibilidades e viceversa. Entón, así estamos volvendo un pouquiño á pregunta anterior de se estades sendo educados integralmente. Entón, reflexionades que no instituto tedes unha educación, digamos, máis integral que se fora noutra esfera ou noutro lugar? Pareceus que sí, que non? Como persoas, porque estades tocando temas importantes para o mercado laboral, como é o traballo en equipo. Sabedes que nas empresas piden constantemente capacidade de traballo en grupo, non? Credes que o conseguides? Está eso funcionando, non? No instituto, traballades en grupo nas clases? En institutos mixtos sí que se dá esa educación, non? Pero nun instituto no que só hai rapaces ou só rapazas, pois non é mesmo. E o de traballar en equipo nas clases, pois sí, porque imagínate, o teu compañeiro do lado non sabe como facer algo ou ti non sabes como facelo, sempre podes preguntar e axudar uns aos outros. Na miña opinión, traballar en equipo é moi importante, porque aparte de facer traballo xuntos e así, tamén, aparte de tamén sociabilizar e convivir cos demais, sempre se aprende dos demais e sempre se aprende uns dos outros. Eu penso que o traballo en equipo sí, porque é moi importante, ademais podes copiarlle o compañeiro, pero sí, importante sí. Logo está a parte mala, que imagínate 3 ou 4 nun só grupo, que só traballe un e os outros fagan o vago, pero é importante. E na vosa experiencia pasa iso? Só traballo por exemplo, se é un grupo de 4, cantos traballan? Están aí dubidando pola miña experiencia normalmente sempre estiven en grupos onde o traballo se repartía ben, pero sí, sei de xente que sí, que non hai xente dos grupos que non fai nada.
Ben, está visto que a experiencia curte, non? A medida que imos traballando, imos aprendendo. Se vos parece, seguimos co guión que tiñamos previsto. Había outro tema que traballáramos no instituto, que era o tema das normas, porque en principio parecíanos que o feito de que non haxa normas, que poidamos facer un pouco que queiramos, non? Como nos Simpson, non? Que o ideal de Bart Simpson sería esas clases en normas, non? Entón comezamos a reflexionar esas normas que nos van poñendo nas casas e no instituto en función das necesidades, non? Normas para sair, hai que volver a tal hora, etc. Entón este era outro dos temas, non? Son necesarias as normas na casa e no instituto e funcionan? Ben, as normas sí que son importantes, porque se non hai normas realmente non estás tendo unha educación. As normas sí que son moi importantes para a educación, para ter uns límites, aínda que molestan, iso sí. Eu penso que as normas son moi importantes, sempre duns límites, porque tamén hai que ter un pouco de liberdade, sobre todo a estas edades, pero sí que son moi importantes porque se non hai disciplina non pode ser. Está claro que as normas na casa debe habelas, ou as horas de sono, a que hora chegar a casa e tal, pero no instituto eu creo que tamén todo depende do nivel de responsabilidade dos alumnos. Noutros sistemas educativos, nos sistemas educativos de outros países teñen menos normas algúns, por exemplo, as clases teñen máis liberdade para facer o que les queiran, pero porque ali tamén teñen outra educación dende pequenos. E aquí eu creo que isto non sería posible vendo como están as cousas, porque se ti lle dis a alguén, bueno, si, tes que facer isto, o deixas aí, non vou facelo. Ben, alguén máis quere opinar do tema das normas, o tema polémico, non? Cumprir as normas, o difícil que é, non? E despois os castigos que veñen por se non as cumplimos. Ben, se sacamos este tema aquí para o programa é porque estivemos reflexionando un pouquiño que é un tema de actualidade, o tema da educación, posto que sabedes que polas circunstancias sociopolíticas nas que nos encontramos, pois estánse aplicando unha serie de recortes que están afectándonos directamente ao noso centro, non? Pois que, por exemplo, outro día comentabades, non? O feito de que tarden en virvos os profesores sustitutos cando hai un profesor de baixa ou que se xubila ou que por algún motivo non está traballando, pois que ao mellor botades pois semanas e semanas sen profesor perdendo as clases. Despois algúns si aínda estades en grupos reducidos, pero outros xa pois estades en grupos moi numerosos. Entón tamén todo iso empezades a notar que afecta a vosa calidade, non? Do traballo que tedes no día a día. Entón, resumimos un pouquiño en dúas preguntas este tema, non? Que implica reducir o cadro de profesores nos institutos? Chegamos á conclusión de que tocaba máis alumnos por aula, que non se cubrían as baixas, etc. Que opinades deste tema? Que haya máis alumnos por aula significa menos posibilidades de facer preguntas ao profesor, posto que ten que estar manexando a máis xente, ensinando a máis xente, e se todo o mundo ten algunha dúbida propia, pois non vai ter tempo para respondelas a todas. Que non se cubran as baixas. Eu, por exemplo, este ano estuve 3 semanas a principios de cursos en clases de matemáticas. Considero que unha clase moi importante, unha das asignaturas troncales, é malo para o noso rendemento, porque agora imos algo atrasados. Na miña opinión, pois André quedou así un pouco en branco. Opinades por aí? Que vos parece? Eu penso que máis alumnos por aula, hombre, custa, pero porque hai menos atención, ainda que é máis cómodo porque o profesor non te vixía tanto. Eu penso que é moi importante que haxa poucos alumnos por aula, porque por lo que dicía Isabela, e tamén porque non atenden o mesmo os alumnos, hai menos atención, E, por exemplo, volvendo ao tema de antes dos traballos en grupo, se é unha clase moi numerosa, ese tipo de metodoloxía grupal na que traballedes codo con codo cos vosos compañeiros pode darse ou non nun grupo grande? Como credes que é? Porque tedes experiencias distintas. Por exemplo, Borja está nun grupo reducido, non? Os demais, non sei, por exemplo, Isabela, cantos sodes na clase?
Creo que somos 19. Vale, Andrea... 16. Ben, ainda estades en grupos relativamente, porque hai que dicir tamén que está, bueno, sodes os 4 alumnos que estamos aquí, sodes da ESO, porque por exemplo en bacharelato xa non é así, en bacharelato xa hai grupos maioritarios, e para o curso que ven está previsto tamén que haxa grupos grandes na ESO, é dicir, que xa deixaredes de estar en grupos de 16, 17, estaredes, sabedes canto é o máximo que se prevé? 36. Sí, 36 é o que se está falando a nivel estatal. Agora mesmo son 30 a nivel, bueno, a nivel legal aquí en Galicia, podendo aumentarse porque os repetidores sabedes que non contan, co cal podemos nos encontrar cunha clase incluso con 40 se houbera moitos repetidores, non? Entón, como sería unha clase, como pensades que sería estar nunha clase así? Unha clase tan grande pois sería realmente un desastre total, porque aumentaría un montón o fracaso escolar e iso tamén repercute no noso futuro. Eu penso que se tiveramos unhas clases tan grandes como estábamos falando antes dos traballos en grupo, non podería ser, primeiro porque non habería ningún control, e segundo porque se, por exemplo, foran presentacións ou así, perderíamos demasiado tempo presentando e non dando clase. Ademais, o que estábamos dicindo antes, o profesor non tería tempo nin nada para responder todas as dúbidas que puderan surxir. Moi ben. Despois tamén outro día chegastes aí a un debate bastante intenso sobre outro tema paralelo que está provocando isto. Posiblemente cando cheguedes despois aos bacharelatos ou as distintas ramas que vaides escollendo, pois co tema dos recortes, pois moitas optativas deixarían de darse, incluso se prevé que se eliminen pois posibilidades nos bacharelatos, vías, non? De, pois por exemplo, aqueles que teñan menos alumnos, que normalmente son pois os humanísticos e demais. Entón, se por exemplo un alumno da Guarda quere estudar pois unha carreira no futuro ou dedicarse a un oficio máis do ámbito de letras, humanístico, pois ao mellor non ten na súa vila esa posibilidade de estudar esa vía, non? E ao mellor pois o ten que desplazarse a outra vila, ou se hai prazas, etc. Entón, empezastes a debatir a raíz disto de outro tema moi interesante, que é o tema porque os que estades en cuarto estabades un poquinho máis ao loro do tema, que era en cuarto xa tedes que escoller materias optativas. É cedo ou é tarde? Porque en cuarto cantos anos tedes, Sabela? Maioritariamente 15, 16. Vale, con 15, 16 anos uns dicíades que estaba ben empezar xa pronto a ver que materias che interesaban máis, cales menos. Outros dicíades que era cedo para escoller, que era ben pois ter máis materias comuns ou de cultura xeral ata máis adiante. Entón, xurdía este tema. Que opinades? Eu penso que está ben xa empezar a especializarnos e escoller as materias que vexamos máis importantes para o noso futuro, porque as que collemos agora en cuarto, tal e como estaban as cousas, e se non cambian nada para o ano que ven, non contarían para nada con bacharelato. Podería escoller agora asignaturas de letras e despois coller o científico sen ningún problema. Por lo tanto, sempre te podes retractar. Ben, eu penso que está ben poder escoller materia xa en cuarto da ESO, pero por outra parte hai xente que non ten claro aínda que vai estudar, pois o mellor colle unha materia que realmente nun futuro non lle vai a servir para nada. Na miña opinión, as dúas formas son moi interesantes, pero se eliminan as opcións dos diferentes bacharelatos e cuartos, creo, claro, teríamos máis cultura xeral, pero é máis, eu creo que xa a estas idades poderíamos comezar a especializarnos no que máis nos interesa. A min non sei, porque eu antes, para min non, porque antes de facer bacharelato prefiro botarme uns anos pensando que vou facer, entón non sei, non. Creo que se, como dicía Iria, quitaran algún materia ou... Sí, ou algún bacharelato. Por exemplo, se eu quero estudar letras e teño que moverme a outro pobo para poder estudialo, é quitar moitas posibilidades.
Sí, de feito comentabades, non, que aí entrarían as desigualdades, porque habería familias que se poderían permitir o luxo depois de pagar un autobús ou o que sexa, ou se houvese, non? Ou de levar aos seus fillos a, pois, imaginade, pois que na comarca pois hai que ir a Tui ou que hai que ir a Vigo, non? Pois sería un desplazamento xa pois que para o día a día pois habería que pensar, non? Sobre todo pensando que estamos en bacharelato. Entón por aí empezaste a saber que había posibilidade de que houbera desigualdades, non? Ou non viades iso? Sí, porque en teoría a educación é un dereito, é un deber que temos que estudar ata tales anos, é un dereito de todos. Se ti non te podes permitir coller un autobús ou pagar a gasolina para poder irte a estudiar a un pobo que este cerca do teu, pois é unha injustiza para os que non podan. Outro tema relacionado era o tema das titorías. Comentábamos que a previsión era que para forrar profesorado precisamente pois que lle meteran máis horas de clase ao profesorado, eliminando pois por exemplo esas horas que tedes destinadas cos profesores as titorías na clase. Entón aí serían cousas distintas, dicíades que en algúns casos non se aproveitaban o suficiente, en outros casos que sí, porque realmente era cando podías falar co teu titor e que había moitos problemas que se ian solucionando do día a día pois nese momento, non? Nesa hora de titoría. Como vedes o curso que ven, por exemplo, sen horas de titoría? Un curso sen horas de titoría pois realmente sería un problema, porque os problemas que haxa na clase solucionanse na hora de tutoría, e se non tes esa hora para solucionalos, pois é un problema. Sí, porque se houbera algún problema entre os alumnos da clase, algún problema serio, ou calquera cousa cun profesor que, non sei, que quitara a nota ou non sei, cousas que poden pasar, non poderías ir a falar co teu tutor a lo mellor nos patios, ou se tens que ir noutro momento ao instituto sería unha gran molestia. Eu penso un pouco iso tamén de solucionar os problemas co titor, pero tamén me iraría un curso máis duro porque é unha hora de descanso, máis ben. Ben, non sei se queredes engadir algo máis, se algún destes temas vos fai reflexionar alguna outra cousa que irades expresar. Había unha compañeira que hoxe non está aquí que outro día dicía que en cuarto ela prefería non ter que escoller nada, porque seguir como estábamos agora ata terceiro e despois en bacharelato escollelo todo escollelo todo, porque se non estabas seguro do que querías escoller, pois era mellor non ter que andar a romperte a cabeza. Pero eu creo que está ben tal e como está. Andrea? Pois eu penso que é importante poder escoller xa as materias agora, porque, por exemplo, a xente que se lle dan ben as letras e as ciencias pois son un incordio, non tería, daríaselle mal o curso. E iso suporía menos posibilidades de pasar a un bacharelato. Ben, pois con estas reflexións, non sei se queredes engadir algo máis, se non pois nada, pois se vos parece deixamos un poquinho este resumo do debate por aquí, non? Recordándovos que estamos traballando arte da argumentación e estamos vendo que é argumentar, contraargumentar e todas estas historias. Decidimos facelo dunha forma práctica e para iso pois adentrámonos no mundo dos medios de comunicación. E nada, tivemos nestes días a visita aquí a Radio Municipal da Guarda. Non sei se vos queredes despedir, mandade un saúdo aí para a xente que nos está escoitando. Bueno, pois isto foi todo o que chegamos, as conclusións ás que chegamos. Bueno, esta vez saiu un pouco desastre, porque así en directo estamos algo nerviosos, pero de todas formas saudar a miña mami, que aí non está escoitando seguramente, pero bueno. Iso, perdoádenos. Eu penso que todos estamos bastante nerviosos. Bueno, así improvisamos un pouco. Eu penso que sí, que máis ou menos pudo quedar ben, ainda que os nervios non saliu tan ben.
Ben, de feito damos fe, non? De que nas clases pois os debates ás veces son bastante profundos sobre estes temas e nada, lembramos que é un proxecto do IES a Sangriña que se chama A Arte da Argumentación, que comezou hai xa casi un mes no que bueno, nos achegamos ao mundo dos medios de comunicación. Tivemos visita aquí á Radio Municipal da Guarda, que lle damos a graza por recibirnos. Tamén estivemos cos compañeros de Infomiño que nos explicaron un pouquiño como é o mundo digital, non, das noticias aquí na zona. E tamén teremos a visita dunha profesora daqui da Guarda, Beli Martínez, que nos vai a vir a falar do que sería esa forma que teñen os medios de comunicación de argumentar para vender, non, a parte da publicidade. E nada máis, con isto despedímonos.